motivos moi importantes que se descoñecían até agora e que consideramos de moita relevancia política, non? Esa novidade é que a Comisión Europea ten aberto un procedimento de infracción contra o Estado español por vulnerar a Directiva de Seguridade Ferroviaria, concretamente en canto á independencia da Comisión de Investigación de Accidentes Ferroviarios CIAF. Neste momento hai, pois, un procedimento de investigación en curso contra o Estado español, precisamente desde 2012, un ano antes do accidente, e en concreto polo asunto de vulnerar a normativa de seguridade ferroviaria, que é unha directiva do ano 2004, e por non cumprir o requisito de independencia que exixe esa propia normativa europea, que debía de ser transposta ao longo de todos estes anos, e que no 2012 a Comisión Europea dice que está mal transposta porque non cumple o requisito da independencia en canto a investigación de accidentes ferroviarios. Vou ler textualmente o artigo 21 desa Directiva de Seguridade Ferroviaria que di: o organismo de investigación de accidentes graves no sistema ferroviario establece que será independente na súa organización, estructura xurídica e capacidade decisoria de calquera administración de infraestructura ou empresa ferroviaria e que ademais deberá ser funcionalmente independente da autoridade responsable da seguridade ou de calquera organismo regulador do sistema ferroviario. Nós consideramos que o CIAF non é independente, que incumple a normativa europea, por iso hai un procedimento en curso, e non é independente porque todos os membros do CIAF, como sabemos, son nomeados polo Ministerio de Fomento. Teñen, ademais, a sede no Ministerio de Fomento, e non só iso, sino que hai un vínculo entre investigador e investigado, entre xuiz e parte. E, ademais, moitos dos membros, como ben resaltaron a Asociación de Víctimas do Albia, son do Consello de Administración de Renfe de RIF, o cal non é un funcionamento independente para nada, non é que o digo Benegai, xa está alertando a Comisión Europea nese procedimento de infracción aberto en 2012. O Goberno español, en lugar de cumprir esa normativa xa naquel anos, despois daquele apercibimento e apertura dunha investigación judicial, dunha investigación da Comisión Europea, non toma nota, produce o accidente do Albia en 2013 e resulta que repite o mesmo esquema, porque non aplica unha comisión de investigación do accidente de xeito independente. Mantivo ese erro, non rectificou e senón que repetiu o mesmo erro. E despois, como lembraredes, o BNG organizou unha visita a Bruxelas en novembro de 2015, na que levamos a unha delegación coa Asociación de Víctimas do Albia. Nesa visita entrevistámonos co Director Xeral de Seguridade Ferroviaria da Comisión Europea e nesa visita o Director Xeral comprometeuse a elaborar un informe no que se estudiaría o accidente do Albia. Ese informe xa está rematado. Ese informe xa está rematado pola Comisión Europea. Pero que acontece? Que lle acaban de negar o acceso público a ese informe á Asociación de Víctimas do Albia. É unha cuestión moi grave, porque a Asociación de Víctimas do Albia, como parte interesada, debe de ter acceso a ese informe público. E por iso nós hoxe tamén decidimos traer este elemento informativo como unha novedade, porque consideramos como BNG, e para iso vimos a usar tamén a nosa presenza parlamentar en Bruxelas, para que podamos acceder a ese documento público. Porque se ese informe está rematado e ese informe está investigando a independencia dunha comisión de investigación ferroviaria, ese informe pode mudar o curso de investigación judicial e pode mudar o curso das responsabilidades políticas, que é o que o BNG leva reclamando todos estes meses, todos estes anos, desde que se produce ese tráxico accidente. A Comisión di que non pode facelo público en base a que hai ese procedimento de infracción aberto en 2012 e nós o que imos usar esa presión política en Bruxelas e quero lembrar nese sentido que hai dúas denuncias, na Comisión de Peticións do Parlamento Europeo que van ser tratadas antes do verano e que a Comisión Europea comprométese a darnos unha resposta alrededor do 24-25 de maio. O cal este mes veremos se o BNG accede a esa documentación pública e xa vos faremos saber tamén unha seguinte rolda de prensa. E, polo tanto, xa para rematar,
hai un procedimento de infracción aberto contra o Estado español por infracción da investigación independente de accidentes ferroviarios, hai un tráxico accidente en 2013 no que se aplica esa mesma falla de independencia e a día de hoxe hai un informe que está xa rematado pola Comisión Europea que non se está facendo público nin as víctimas e que o BNG agora diríxese ao Executivo Comunitario para que transmitan ese informe e que pode dar unha volta a toda a investigación que se está facendo. Porque se ese informe confirma que non houve independencia, o procedimento, por suposto, queda en cuestión. Así que estaremos moi atentas e paso xa con Ana Pontón, portavoz nacional.